Mirálle, tío, preso. 10 pesos. Mi madriña. Ay, pero eu non sei se daqui sacaremos algo para a consigna do 8M, eh? Ay, a ver que poñemos na pancarta. Pero como non imos sacar nada daqui, Mari? Tanta inspiración que moveu a María Xosé a crear este Centro de Documentación de Igualdade e Feminismos no Consello da Cultura Galega. María Xosé... Que María Xosé? A muller galega filósofa máis importante da filosofía contemporánea, aquí. Referente internacional no encontro entre filosofía política e feminismos. Non sei. A creadora do álbum de Mulleres de Galicia. Colaboradora co CIFEX, o Centro de Estudos Feministas e de Xénero da Universidade de Santiago de Compostela. Agra? María Xosé. María Xosé Agra. Ah, vale, vale. En serio, María? Pero tanta filósofa americana e as galegas que non lle sabemos o nome. Aí, un momento. Onde vas? María, que estás buscando? Un momentinho, mulher. Vale. Xa está. Xa está. Gana aquí. O qué? Mito, lírica e pensamento. A ver. Mito. A traxedia de Clitemnestra. Agamenón, o seu home, sacrifica a filla de ambos para ter vento nas velas. E ela que fai? Que fai? Ah? Xus. Vinganza! Aí. A xustiza pola man, o poema de Rosalía. Os que tiñan fama de honrados poñenlle roupa a tiras. E ela que fai? Vinganza. Ai! Imos montar un bo baño de sangue. Ai, por favor, María, sabes perfectamente que o que propón Agra neste ensaio de olvidar a Clitemnestra non é precisamente iso de arramplar con todo. Muller, se o presentas cunha fouce... Xa sabes que Agra emprega esta historia para falar da xustiza desde unha perspectiva feminista. Simboliza a falta de votas, mulleres, ante unhas leis e unha orde social que as priva de xustiza. Vale, sí. A ver, contame máis. A ver, por riba de diferenzas culturais, a opresión patriarcal deixou as mulleres en entidade política. Pensa no debate entre familia e Estado. Filiación e afiliación, as mulleres sempre somos sacrificadas en favor do primeiro. Por iso, sen igualdade non hai xustiza. Totalmente razonable. Pois mira que a filosofía política lle leva dado voltas e voltas o concepto de xustiza. Sí. De feito, Rawls xa teorizou sobre a súa relación coa igualdade, pero realmente foi Agra quen revisou esas teorías desde a óptica do feminismo. Agra defende que só escoitando as voces das persoas máis oprimidas, é dicir, das mulleres, das persoas máis vulnerables e que precisa de cuidados, é que podemos achegarnos a unha xustiza máis real e democrática. Xa. Vulnerabilidade, cuidados... É que, Marta, estás definindo o meu universo feminino. Pois hai máis. Recoñecemento social, redistribución da xustiza, Na riqueza? Ibas por aí? Sí, claro. E pois aí paras, porque te adiante o soldo mínimo do sector servizos. Amiga. Sí, xa sei que... que niso, bueno, que non somos as únicas, pero nesa seiva somos maioría seguro. Ai, por iso é tan importante ter voz ante a xustiza. Facernos escoitar para pasar de víctimas a xentes do cambio. Como a campaña Yo sí te creo. Hashtag Yo sí te creo. Sí, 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 pode ser. Sí. Vale, esa está ben, sí. Sí. Para poñer... Non, esa non, pero... Espera que teño... Non, esa xa está, sabe, pero... A ver que che parece esta.
A xustiza ou é feminista ou non é xustiza. Por que? Porque nin é xusta, nin... Nin é xusta, nin é... Ai, a ver... Sabedes, non? Sen igualdade real, non hai justiza.